A centola e a ameixa son os produtos do mar máis demandados estas semanas nos mercados municipais. A xente xa está a mercar marisco para conxelar. Queda pouco máis dun mes e 6 días para estar sentados á mesa para a cea e noiteboa, pero xa son moitas as persoas que comezaron a mercar produtos do mar para conxelar, algo que se está a notar nas prazas de abastos. Marisco, sí, a centola, o boi e todo iso só levan para congelar. En este mes, concretamente en novembro, a semana pasada abreu a centola e si, a xente suele comprar xa para conxelar. Un pouco en general de todo, pero sobre todo o que máis a centola e a ameixa. Iso é o que Pódese congelar todo o marisco, pero o que máis congelan a xente é a centola e a ameixa. Tamén hai nécora, levan tamén a cigala para conxelar, levan camarón, un pouco de todo, pero digamos que o marisco que máis se vende é a ameixa máis centola. As profesionais agardan que estes días os prezos do marisco comecen a baixar. Esta semana, a ver, se baixa un pouquiño, que semana pasada con mal tempo había pouca cantidad, entonces subeu, a ver agora. Hoxe os prezos de venta ao público xa foron algo máis baixos. A centola e o boi, despois o que é a ameixa, pois non, está ao mesmo precio. A 30 a roja, a 15 o boi, a 25 a centola. Aínda que moita xente non se para moito nos prezos do marisco. Porque como é algo moi concreto que necesitan para eses días, pois a verdad que pasan un pouco por alto o tema dos prezos. Como moito, pois se habían de levar máis, levan un pouco menos, pero bueno, levan igual, a verdad. Unha das excepcións de produtos que se colle con tempo é o percebe ou o peixe, recursos que a xente prefire mercar frescos. Por exemplo, o abadeixo, que é un peixe que non aguanta moi ben o congelado, o rape tamén, a merluza grande, tamén se vende ben para a Navidad. Despois hai quen quer lenguado, rodaballo, eso. 1 euro ou 2 pode subir, pero é raro. Por exemplo, a merluza a 18, o rape a 22, daqui todo, estou che falando, a 35 o lenguado, e badeixo sobre 20 euros a pesa, o quilo inteiro, despois ao corte vai a 24. Dado que moita xente opta por mercar centola ou ameixa, sobre todo para conxelar, as profesionais deronnos uns consellos para facelo da mellor forma posible. Si que hai algunha recomendación, por exemplo, hai unha señora que leva o camarón e que conxela vivo, que lle sale moi bo vivo. Despois hai, por exemplo, para a ameixa hai quen a abre e despois conxela no seu propio vapor, sabes, ca auga que soltan. Despois hai outra xente que a fai xa en salsa, hai outra que así como a leva, así a conxela. A miña recomendación do pouco que podo entender, pois a miña opción sempre é abrila, polo menos, sabes, abrila ao vapor e conxelala nesa mesma auga. E despois a centola, pois, ou o boi, por exemplo, conxelalo e despois, pois, hai no que tratar un pouco con mimo, non? Molles un trapiño de trapo de algodón nesa auga, envólvelo ben, despois envólvelo en papel de film e tamén podelo volver, de cando xa este envolto no papel ese de plástico, pois con papel de periódico, porque así evitas a escarcha do conxelador. No que coser é nesa agua que coses, un pañiño limpio, e ponse por riba, envólvelo ben nunha bolsiña ou con ese plástico que hai para envolver, moi tapadiño, que non lle chegue o hielo e listo, e sale perfecto. Tanto para boi como para centola, mentres que no caso das ameixas, Quen a prefiere facer congelas a feita, e hai quen tamén a aprieta moito e a conserva así. A maioría quería facer. os consumidores xa están mercando marisco para conxelalo cara ao Nadal. Las almejas, sobre todo, almejas, el centollo, que también se puede congelar, cualquier marisco. Aínda que agora o prezo, sinala, é un pouco elevado. Está caro, está, porque el del mes pasado a este está lo doble. Lo doble. ¿Se arrepiente que Sí, pero bueno, ya el mes pasado ya compré bastante, pero bueno, está lo doble, ya te digo. Y ya ves que no hay gente, no se vende nada. Pero Nadal é unha época na que non se mira tanto o peto. Sí, claro, lo compras igual, pero bueno, está bien. Agárdase cada vez máis movimento nas prazas de abastos para ir mercando marisco para conxelar e os días antes para coller peixe para telo fresco.